o concepto de biodiversidade é unha idea xurdida nos anos da década de 1980, pero que procede de ideas moito máis anteriores que datan dunha tradición na ecoloxía que ten que ver co estudio da composición das comunidades baseándose no número de especies presentes na comunidade e na abundancia relativa de cada unha desas especies. Como pon no subtítulo desta diapositiva, o concepto de biodiversidade ven en realidade da contracción, bueno, a palabra de biodiversidade ven da contracción de Biological and Diversity. É dicir que o que temos é que a diversidade presente dunha comunidade pois representa a complexidade desa comunidade do punto de vista biolóxico. E o primeiro uso dese termo aparece na literatura científica en 1980, proposta por Elliot North, pero non tivo seguimento, non deu lugar a que isto se popularizara. O que pasou despois é que eliminamos das dúas palabras anteriores a parte máis lóxica e nos quedamos con biodiversidade. Se imos a un libro da historia do concepto, este magnífico libro de David Tackax, The Idea of Biodiversity, Philosophies of Paradise, este libro pois, nos presenta unha serie de entrevistas dos científicos que nos anos 80 traballaran neste campo e que estiveron detrás do xurdimento desta idea e da palabra. Antes de 1986 se usaban distintos termos para referirse á diversidade das comunidades biolóxicas. Algúns deles, pois, como acabamos de mencionar, eran biological diversity, pero tamén se falaba de especies ameazadas como algo moi parecido a este mesmo concepto, como da natureza en xeral, ou da vida silvestre, ou das variedades naturais. E foi Walter Rosen o que finalmente propuso esta palabra de maneira independente ao anterior en 1986 para o título de un congreso que se realizou en Estados Unidos. E como di na entrevista que Tacas lle fixo, dice, foi moi fácil de realizar. Todo o que tiña que facer era quitarlle a lógica a biolóxica. E sigue ironizando sobre este asunto. Dice, quitarlle a lógica a algo que se supón que é ciencia é un pouco un contradictorio, non? Pero en realidade, por suposto, isto é o que quería facer porque estaba impaciente coa academia, porque parece que non había ningún sitio, solo era lógica e non había ningún sitio para o espírito, non? É dicir, vemos aquí xa na idea inicial, na proposta do termo por Walter Rosen, algunhas cuestións ben interesantes, ben relevantes que traspasan a ciencia ecolóxica pura e dura. Imos ver un exemplo de biodiversidade. Que entendemos por biodiversidade entón? Pois toda a variedade de especies de unha determinada zona e aquí vemos distintas especies de organismos de grupos taxonómicos ben diferentes do Parque Nacional de Pacaya-Samiria, ¿no? Temos insectos e outros invertebrados aquí, temos saltóns por aquí, temos hemípteros, peixes, anfibios, reptiles, aves e tamén mamíferos. Todo o que temos aquí, polo tanto, é especies presentes nunha zona concreta e corresponden á biodiversidade desa zona. A palabra tivo a súa aplicación práctica máis clara cando en 1992 se realizou a primeira convención sobre biodiversidade en Río de Janeiro, onde se define a biodiversidade deste xeito. Dice a variabilidade entre os organismos vivos, incluindo, entre outras cousas, os ecosistemas terrestres, mariños e outros ecosistemas acuáticos, e tamén os complexos ecolóxicos dos que forman parte. Isto inclúe a diversidade dentro das especies, entre especies e a diversidade entre ou dos ecosistemas. Trátase, polo tanto, de un concepto de tipo xerárquico, un concepto que ten varios niveis de organización dentro. En esta tabela que vemos aquí, que é unha tabela publicada no libro de Van Dyck sobre Conservation Biology, hai unha lista de distintas definicións do concepto de biodiversidade dadas por diferentes autores nos últimos 20 anos. Quero resaltar unha das máis completas, que é esta de aquí, de Sandlund e colaboradores no ano 1992, e que di que a biodiversidade é a variedade funcional e estructural das formas de vida
aos niveis xenético de poboación, especies, comunidade e ecosistema. Vemos, polo tanto, que se pon de maneira moi clara a cuestión da xerarquía. Empezamos por un nivel de tipo xenético, que podería, por exemplo, presentarse con esta imaxe que poño aquí de diversidade xenética intraespecífica, diferentes morfos de color da mesma especie, Isnura genei, unha especie endémica das illas mediterráneas, e pasaríamos a un siguiente nivel, que al nivel de interespecífico. Por exemplo, estas 4 especies de mamíferos, de primates en concreto, da selva de Tiputini en Ecuador, que fotografiei na estación de biodiversidade de Tiputini, da Universidade de San Francisco de Quito. Esta diversidade sería interespecífica, seguinte nivel, de tipo ecolóxico. E é a diversidade que de maneira tradicional durante a segunda metade do século XX se empregou para falar de diversidade específica, é dicir, a diversidade ecolóxica propiamente dita. Pero por riba deste nivel teríamos unha diversidade de ecosistemas. Por exemplo, isto, que é o Monte Kenia, que a pesar de estar no Ecuador, pois ten zonas incluso con neve, e hai unha diversidade entre ecosistemas, dende as zonas de bosque de niveis de altitudes máis baixas cara arriba, e temos, polo tanto, unha diversidade bastante ampla a nivel xeográfico, que sería o terceiro nivel que normalmente se inclúe na definición de biodiversidade. Ben, hai pouco tamén propuxen a idea de incluir dentro da diversidade, do concepto de biodiversidade, a diversidade dos comportamentos dos organismos, porque é, ademais, unha parte fundamental dentro da diversidade ecolóxica. Pensemos que a definición de ecoloxía, que fala tradicionalmente das interaccións, do estudio das interaccións entre organismos e o ambiente, esas interaccións non son outra cousa que o comportamento dos organismos, como se comportan os organismos. E o importante é que certos comportamentos, como este que poño aquí nesta imaxe dunha araña pescadora, pois mostran unha diversidade etolóxica que non está incluída nin siquiera na diversidade funcional dos ecosistemas, como explico neste artigo que é de acceso libre, polo tanto podedes acceder a él e vos recomendo a súa lectura. Aquí o que temos é unha araña que emprega a tela, é dicir, unha araña de tela, pero que non produce a tela nun sustrato, sino que queda coa tela nas patas, e o que fai é, como digo aquí, é unha etodiversidade, un concepto que propuxen no ano 2017. O que fai esta araña é capturar as súas presas botando a tela en riba, en lugar de esperar a que as presas caian na tela. Isto é un incremento da diversidade de comportamento no nivel trófico no gremio ou no grupo ecolóxico das arañas de tela e está facendo, polo tanto, un incremento da diversidade biolóxica que non se ten en conta se só empregamos os niveis habituais que acabamos de escribir anteriormente. Ben, temos, polo tanto, clara agora o que é o concepto de diversidade. E quero resaltar a importancia desa diversidade e como se mide habitualmente. Bueno, de unha maneira moi simplificada, porque non temos tempo para explicar as múltiples formas e as múltiples aproximacións que existen actualmente na investigación sobre este campo, voume quedar exclusivamente co nivel de diversidade específica e falaremos de 2 tipos de cuestións: a riqueza de especies, cantas especies hai, e como se distribúen os organismos en cuanto á frecuencia entre as distintas especies, que sería o grado de equitabilidade que esa comunidade ten en cuanto á proporción de cada especie. Dícese dunha comunidade que é pouco equitativa cando hai unha ou moi poucas especies que son moi dominantes en cuanto á súa importancia na comunidade e, polo tanto, falaríamos dunha comunidade dominada por esa especie, con unha baixa equitabilidade. Pola contra, as comunidades máis diversas, como as selvas tropicais de Latinoamérica, pois teñen unha elevada equitabilidade, porque cada unha das especies de árbores presentes neses bosques está nunha frecuencia moi baixa, non hai unha especie claramente dominante. Por que é importante o concepto de diversidade? Xa non só dende o punto de vista teórico, senón tamén dende o punto de vista práctico. Pois porque sempre temos dependido da diversidade biolóxica. E vou poñer un exemplo un pouco dramático.
Isto que vedes aquí é un cadáver. É un cadáver dunha persoa que morreu hai 5.300 anos. O chamado Clotzi, o home dos xeos, que foi atopado nos Alpes entre Italia e Austria en cara ao ano 1992, se non recordo mal, máis ou menos por esas datas. E esta é a primeira fotografía que se fixo desa momia. Claro, inicialmente, cando se atopou, como estivo congelada durante tanto tempo, pois non se pensaba que fora tan antigua. De feito, se pode observar na imaxe que hai un dano na cabeza e o que se pensou é que esta persoa morrera por un golpe na cabeza e, polo tanto, podría ser incluso un asesinato. Ben, pois, despois de estudiar en detalle estes restos que apareceron no xeo, e este foi un verano especialmente cálido, por iso saiu fora do xeo, pois se descubriu que sí, realmente fora asasinado. Despois da autopsia e de todos os estudios do que esta persoa tiña, se supo que fora realmente asesinado, pero evidentemente hai 5.300 anos, co cual pois isto non ten moita relevancia desde un punto de vista penal. Ao redor da momia aparecera pois esta especie de hacha de teixo, un tilo, un puñal con mango de tilo, un zurrón feito con abedul, arcos e frechas de viburno e cornejo, e como temos aquí un montón de follas de arce que probablemente empregaba para aillamento térmico dentro das súas botas, tamén construídas con restos de animais. É dicir, a humanidade, como decía antes, sempre dependeu da diversidade biolóxica. Aquí tedes un listado das 17 especies de plantas asociadas a esta persoa e para que servían, ¿no? Por exemplo, para elementos da súa indumentaria ou ferramentas ou combustible posiblemente e incluso alimento. A última comida súa foran froitos de endrino que atopara nos prunos espinosa nos montes dos Alpes. E aquí tedes un listado das especies de animais que tamén se identificaron nos restos. É dicir, a diversidade é moi relevante, sempre foi moi relevante na nosa historia. Se queremos valorar a biodiversidade e darlle un valor económico, nos atopamos con bastantes dificultades. En primeiro lugar, porque a diversidade biolóxica ten valores de uso, pero tamén valores de non uso. Os valores de uso máis ou menos se poden cuantificar, se lles pode poñer un prezo de mercado, sobre todo aqueles que teñen un uso directo. Por exemplo, cando a diversidade sirve para alimento ou para algún material, a madeira, por exemplo, ou como forma de enerxía. Isto se vende, se compra, ten un prezo de mercado, é fácil poñerlle un valor económico. Pero a medida que nos movemos cara aos valores de non uso, as cousas se complican, ¿no? Por exemplo, os valores de uso indirecto, que son beneficios de tipo funcional que a biodiversidade nos dá, como regulación dos ciclos bioxeoquímicos, depuración das augas, control de pragas, por exemplo, aquí puxen un himenóptero parasitoide. Isto xa ten moito máis difícil traslado cara a valores de tipo económico. E xa se pensamos nos valores de opción, que tamén existen, é dicir, cales son os usos futuros, tanto directos como indirectos da biodiversidade, usos que aínda non coñecemos ou que aínda non explotamos, pero que poderán ser explotados no futuro, pois claro, poñerlle un prezo a eso é bastante subxectivo e ten bastantes complicacións. Imaginaos deste fungo a posibilidade de obter algunha mediciña no futuro. Seguindo nos valores de non uso, teríamos os valores de existencia, que é algo que se discute desde un punto de vista filosófico, como o valor intrínseco dos organismos, o valor da existencia. Estas algas unicelulares que presento nesta imaxe, que valor teñen polo feito de que existen elas mesmas, ¿no? E finalmente teríamos outros tipos de valores, como valores estéticos, científicos, culturais. Non cabe duda de que as bolboretas son un exemplo de valor estético. Son organismos que para a maioría das persoas son moi atractivos, aínda que coñezo casos de persoas que teñen fobia ás bolboretas, pero trátase de organismos que en xeral son valorados pola estética. E como se valora iso dende un punto de vista monetario? É dicir, os valores de uso directo teñen mercado, son moi tangibles, mentras que os restos son cada vez menos tangibles e moito máis difícil de poñerlles un prezo.
Pero é importante considerar o valor da biodiversidade porque é unha das razóns utilitarias que poderíamos empregar para justificar a necesidade de conservar a diversidade biolóxica. E esa é precisamente a pregunta: por que debemos conservar a biodiversidade? Bueno, pois neste artigo xa clásico do ano 2000 de unha serie de autores onde se falaba das consecuencias de cambiar a biodiversidade, pois nos presentan isto que é o que está acontecendo, ¿no? En principio, ao longo do tempo, ultimamente, o que temos é constancia de que a diversidade está caendo, se están extinguindo máis especies das que se están formando por evolución, porque o proceso evolutivo é máis lento que a extinción provocada pola actividade humana a base de destruir e transformar os ecosistemas. E ese cambio para descenso da diversidade biolóxica, que consecuencias pode ter? E aquí onde temos bastante incerteza, aínda non temos suficiente información para determinar as consecuencias, pero podemos valorar distintos escenarios. Por exemplo, en cuanto a funcionamento dos ecosistemas, os procesos ecosistémicos, podería ser que se diminúe a diversidade biolóxica, como vimos na gráfica anterior, tamén diminúan dun mesmo xeito, como sería a liña número 1, a función dos ecosistemas. Pero tamén podría ser que tiveramos un caso de redundancia das especies, polo tanto, o cambio do funcionamento sexa máis paulatino, non tan rápido como a extinción das especies. Ou incluso podría darse este caso 3, que sería un colapso a partir dun certo punto, cando se perde un número de especies elevado, o sistema colapsa e perde, polo tanto, todo o seu funcionamento. Isto sería o máis grave dende o punto de vista dos costes para a sociedade, que están aquí representados cos mesmos colores na imaxe de abaixo. Podemos pensar que os costes poden ir subindo cada vez máis, pero dunha maneira lenta ou cunha pendente moi elevada, e tamén poderíamos ter casos dun incremento exponencial do coste, que sería o caso 2, ou incluso estes casos extremos que acabamos de comentar. Isto é así porque a nosa actividade está cambiando a faz do planeta a unha velocidade extraordinaria, como mostra esta imaxe da carretera transamazónica en Brasil, e podemos ver apenas construída atravesando a selva, e o que pasa ao cabo dun pouco tempo. Aquí vai a carretera e todo o que vemos ao redor como unhas espiñas dun peixe son as carreteras transversais e toda a deforestación que esas carreteras transversais están provocando. A destrucción da selva tropical para a agricultura, como esta imaxe do Parque Nacional de Pacaya-Samiria, ou esta outra do mesmo sitio para plantar bananos, neste caso, pois é un problema derivado da necesidade das persoas para obter alimento. Para eso necesitamos empregar a terra. Eso se pode ver moi facilmente, por exemplo, nesta imaxe do Parque Nacional do Monte Elgon en Kenia, onde o límite do parque está aquí, e podemos ver a diferencia entre o que é parque, que é esta zona, e o que non é parque, que se pode ver incluso máis evidentemente. É dicir, o que temos aquí están as aldeas das persoas, aquí as vemos, cos seus campos de cultivo que evidentemente, como acabamos de comprobar, cambian completamente a selva tropical. Aquí vemos un caso de tala ilegal no Parque Nacional de Pacaya-Samiria en xuno de 2008. A tala dunha enorme árbore e os restos que quedaron despois de que extraxeron as trozas, os touros da árbore que precisaban para ser vendidos. A destrucción do bosque tropical está indo a unha enorme velocidade. Aquí temos os anos e unha estima do que vai pasar nos próximos anos. Isto é xa antigo, publicado en 1992, e estima que a velocidade de perda de bosque tropical que había en 1990, os últimos bosques tropicais desaparecerán en torno a 2045, mentras que si as estimas son peores, pois acabarán en torno a 2030 2035. Non nos queda moito para iso. Pero non todo está perdido. Esta é unha imaxe tomada cerca de Iquitos, da selva tropical, coa súa capacidade de regenerar, que é extraordinaria, aínda que polas evidencias que temos da literatura científica das investigacións feitas en zonas incluso amazónicas ou en zonas tropicais en xeral, cando houbo algún tipo de actividade humana drástica no pasado que transformou esas paisaxes e eses solos, aínda hoxe, despois de máis de 1000 anos do abandono desas terras, se notan os efectos da actividade humana. Quero iso decir que
a recuperación non é tan rápida como aparentemente notamos polo desenvolvemento da vegetación. Ben, decía antes que íbamos falar da medida da biodiversidade. E para eso podemos falar de que necesitamos indicadores que respondan deste xeito, que cando o número de especies é alto debe tomar o máximo valor ese indicador se as especies son igual de frecuentes, polo tanto ten en conta a dominancia. E obviamente se temos especies co mesmo número de individuos en cada unha igual de frecuentes, o índice debe ser maior canto máis especies hai na comunidade. E cando podemos clasificar a comunidade a distintos niveis, sería bo que o noso indicador poidera sumar eses niveis para dar un valor de diversidade global. Os métodos para medir a biodiversidade os podedes atopar de maneira moi clara, explicado neste libro de Claudia Moreno, que está libre de acceso en internet, por lo tanto podedes descargalo. Métodos para medir la biodiversidade, Claudia Moreno, poñede isto en Google e atoparedes o PDF. Eu vos recomendo que leades polo menos a parte inicial onde se describen algúns dos métodos. Empregando os índices de Shannon, que ten esta fórmula, e outros índices parecidos que non imos explicar por falta de tempo, se pode chegar a un número que nos caracteriza a diversidade específica dunha comunidade. Este indicador, o índice de Shannon, é o sumatorio das frecuencias, os P/I son as frecuencias de cada especie, polo logaritmo en base 2 da mesma frecuencia dende a primeira especie I igual a 1 hasta I igual a S. Como estos son proporcións, están por debaixo de 1 e polo tanto o número é negativo, por eso se pon un signo menos diante para que o índice de diversidade sexa positivo. Ben, este é o indicador por excelencia empregado na literatura para falar da diversidade específica. Pero tamén podemos empregar moitos outros indicadores, como comentaba antes, ou os diagramas de rango de abundancia que sí imos explicar moi brevemente. Pensemos, polo tanto, no primeiro indicador. Se calculamos para unha comunidade de libeliñas, que aquí poño esta imaxe desta libeliña poñendo ovos, se collemos, e estes son datos reais, de casi 2.000 individuos que examinei nunha poboación en Cangas, pois aquí están as especies que atopei, que foron 8 especies, e o número de individuos. A máis común, Isnura graelsi, que é a que está na imaxe do fondo, tiña 1.629 individuos. A seguinte, máis común, 242. A partir de aí, 89, 24, 6, 5 e dúas especies que apareceron só un individuo de cada. Isto, calculando o índice de diversidade de Shannon, nos dá 0,94 bits por individuo. É importante entón aquí, cal é a unidade que se emprega para calcular a diversidade específica? Unha unidade de información, os bits, e eso sempre e cando empreguemos o logaritmo en base 2. Por iso se empregaba na fórmula anterior o logaritmo en base 2. Se nós facemos un experimento que sería ver que pasaría con o noso índice de diversidade se cambiáramos a distribución das especies, pero mantivéramos o número de especies e o número total de individuos. Por exemplo, se lle quitamos a primeira especie, pois esta fracción, e lle sumamos o resto das especies. Entón teríamos estes novos números. Pasábamos a 929, quitamos de aquí un número de individuos de 100 para cada especie e sumamos 100 a cada unha delas. E como vedes agora, con esta nova distribución, teríamos un incremento de diversidade específica de 2,4 bits por individuo frente a 0,94. É dicir que agora esta comunidade que ten o mesmo número de individuos e o mesmo número de especies, sen embargo, como a distribución de individuos por especie é diferente, aumenta claramente e de unha maneira moi notoria a súa diversidade específica. Exemplos deste tipo, aquí podemos ver datos tamén reais, neste caso para unha comunidade exclusivamente formada por morcegos, é dicir, os datos que se están empregando son solo os da abundancia das especies de morcegos. Isto está precisamente extraído do libro que vos acabo de recomendar, de Claudia Moreno. Temos aquí as listas de especies, o número de individuos e as frecuencias relativas de cada un deles. Total, 493 individuos na selva, 230,7 especies no cultivo. Pasamos de 11 especies a 7.
Cales son os valores de diversidade? Pois neste caso 2,21 e no caso do cultivo 2,15. E fixémonos entón nestes datos reais. Como é que dúas comunidades tan diferentes teñen valores de diversidade tan parecidos? Porque se os asustamos a un solo decimal, as dúas dan 2,2. E isto é así porque se vos fixades no cultivo, varias das especies, por exemplo, a especie máis dominante na selva, que teña 265 individuos e que representaba o 54% dos especímenes, agora solo representa un 27%, pero suben de frecuencia outras especies que se fan casi igual de frecuencias. Prácticamente no cultivo hai 4 especies, o resto son moi raras. E esas 4 especies se distribúen en números moi parecidos, é dicir, unha comunidade moi equitativa, mentras que na selva había unha clara dominancia por parte desta especie. E iso é o que explica que os valores de diversidade se son tan parecidos. Con isto, o que quero mostrar é que, a pesar de que os indicadores numéricos de diversidade específica son de interés e son útiles para caracterizar as comunidades, evidentemente poden enmascarar a complexidade real da identidade das especies e da frecuencia das especies. Incluso podemos se nos centraramos exclusivamente no número, no indicador de diversidade, no estimador de Shannon, pois poderíamos estar esquecendo a importancia das especies máis raras desas comunidades, que teñen unha importancia moi grande dende un punto de vista de conservación. A segunda forma de caracterizar a comunidade sería o que chamamos antes os diagramas de rango-abundancia. Consisten, como vamos ver nesta imaxe, pois volvemos atrás, en ordenar as especies por rango, quer decir, dende a máis común ata a máis rara, e calcular a súa proporción de abundancia e representar eses datos. Se nós tiveramos unha serie de tipos xeométrica na cual cada especie se apropia dunha proporción de recursos constante, a liña que representa a abundancia frente ao rango tería unha pendente moi pronunciada, vamos ir hacia atrás, unha pendente moi pronunciada e vai precisamente caendo a unha grande velocidade, de tal maneira que nos quedaríamos neste caso solamente con 16 especies. A equitabilidade desa comunidade é de 0,25, bastante baixa. Mentras que se tiveramos, por exemplo, o modelo de bastón roto, que é o que representa isto, que sería unha comunidade con abundancias aleatorias para as distintas especies, é dicir, simplemente collemos o 100%, o rompemos en anacos, por iso do bastón roto, en puntos aleatorios, e cada especie ten unha abundancia que corresponde ao tamaño dese anaco do bastón, e nos daría unha comunidade moi equitativa, que representándoa neste tipo de gráfico nos daría este tipo de valor, ¿no? Ou de curva con unha pendente moito menor que esta. E polo medio temos os valores reais dunha comunidade. O que temos aquí, polo tanto, son, na diapositiva anterior, distintos modelos teóricos para a distribución das especies nas comunidades, unha serie xeométrica, logarítmica, unha distribución log normal e o bastón roto que acabamos de comentar. Entón, pois, tamén isto está moi ben explicado no libro de Claudia Moreno e vos recomendo que o leades ali. Temos, polo tanto, que as comunidades reais teñen unha equitabilidade intermedia entre o caso máis extremo dunha serie xeométrica e o caso máis favorable en cuanto a equitabilidade, que sería unha comunidade con frecuencias aleatorias, con proporcións das especies aleatorias. Deixamos, polo tanto, esta primeira parte e agora nos imos centrar en falar das pautas globais de biodiversidade. Como se distribúe a biodiversidade no mundo? E unha das pautas máis importantes é precisamente a latitudinal. Se representamos a abundancia das especies, neste caso a diversidade está exclusivamente representada aquí pola riqueza, número de especies, o número de especies de aves en cuadrículas de 600.000 km², pensade que isto é un pouco máis que a superficie de España, que ten 504.000 km², o sea, 600.000 km². Isto sería en América coller cuadrículas máis ou menos do tamaño de España e contar cantas aves hai registradas en cada unha desas cuadrículas e atopamos esta distribución. Podemos ver que o máximo se atopa na latitude 0 prácticamente
aínda que hai unha enorme variabilidade. Hai cuadrículas en latitude cero que teñen unha diversidade parecida incluso a zonas templadas entre as latitudes 25, 30 e 40. Tede presente que en Galicia estamos na latitude 42, onde que isto é para América, pois teríamos unha diversidade deste número, non? Se vemos para outro grupo, por exemplo, estes son datos que recompilei eu da bibliografía e elaborei para as libélulas de todo o mundo, collendo os datos todos os que puiden atopar na literatura. Esta sería a distribución en cuanto a latitude. Aí vemos cada círculo destos representa o número total de especies en 228 países ou rexións, porque os países máis grandes os dividín en rexións. Por exemplo, os estados de Estados Unidos, as rexións de Canadá, os estados de Brasil, etc. Aquí podemos ver como a latitude ten un efecto chamativo, a máxima diversidade está nas zonas ecuatoriais, que serían as que representa esta banda amarela, entre a latitude 0 e a latitude 23, e aí temos a máxima distribución de especies. Tamén temos evidentes aquí de que hai máis datos para o hemisferio norte que non para o hemisferio sur, que está aquí representado con latitude negativa. Tamén hai máis terra emerxida no hemisferio norte que non no hemisferio sur. Se collemos un xénero concreto que é este que vos puxen aquí, a Ichnuria genei de antes, e vemos a distribución dese xénero no planeta, pois atopamos que ten unha distribución que predomina ou ten a súa máxima abundancia en latitudes templadas, non en latitudes tropicais. Trátase dun xénero, polo tanto, que é característico das latitudes templadas e en particular do hemisferio norte. Outra das exemplos desta gradiente latitudinal o podemos ver coas plantas que aparecen no hemisferio norte en caso de Europa, e aquí temos a latitude no eixo horizontal, e podemos ver os distintos países europeos colocados aquí e vemos esa tendencia a diminuir a diversidade, o número de especies de plantas, cando pois vamos cara a Islandia, Finlandia, Noruega e Suecia, evidentemente as zonas máis frías de Europa. Bueno, a Federación Rusa sale aquí completamente fora do gráfico porque como é un país tan grande, evidentemente o número de especies que ten presentes é tamén enorme, por eso non nos sirve como é un dato anómalo que podemos excluir. E o resto dos países, aínda que son diferentes en tamaño, evidentemente non todos os países son iguais, pero si nos mostra claramente a diferencia entre os países norteños, que aínda que son moi grandes, teñen moi poucas especies, e os países mediterráneos, que aínda que algúns deles son pequenos como Grecia, pois ten un enorme número de especies. Outro exemplo da pauta global de biodiversidade en función da latitude. Ben, entón, esta é a pauta máis evidente da biodiversidade no planeta e incluso se descubre en zonas dos fondos oceánicos e isto pues, nos leva a pensar cales son as razóns para que isto estea ocurrindo. Hai múltiples hipótesis que se teñen proposto na investigación ecolóxica para interpretar por que hai máis especies nas zonas ecuatoriais que nas zonas dos polos ou nas zonas templadas. Esas hipótesis, 6 imos comentalas, non son incompatibles, aquí temos un listado, e imos falar un pouquiño, moi pouco de cada unha delas. A primeira hipótese ten que ver co tempo de evolución. Plantexa que canto máis tempo ten un lugar para que as especies evolucionen, maior diversidade de especies se acumula, porque a diversidade se va acumulando a medida que as especies van evolucionando nese lugar. Como exemplo, podemos ter esta representación gráfica do número de especies de insectos asociadas a distintas especies de árbores en función do tempo que esas árbores levan nas Illas Británicas. Este é un caso para as Illas Británicas. Están as árbores aquí colocadas e podemos ver que as árbores máis antiguas nas Illas Británicas, medidas en función do número de registros fósiles desa especie na zona, pois o carballo, o Quercus rubros é o que máis especies ten, tamén é o máis antigo. Despois temos o bidueiro, o salgueiro, como vemos aquí o abeleiro, que é un pouco diferente, e o resto das especies as máis recentes que apenas teñen especies asociadas a elas. Entón, pois é un exemplo da importancia do tempo na xeneración de biodiversidade. Outra hipótese sería a da estabilidade ambiental. Se nos vemos
un bosque amazónico, aquí estou eu diante dunha árbore para mostrar no Parque de Pacaya Samiria o tamaño xigantesco desta árbore, pois esta estabilidade ambiental das zonas tropicais comparado coas zonas templadas que foron moi afectadas polas glaciacións, dá lugar á posibilidade de xenerar sistemas moi estables, evidentemente, e polo tanto moi complexos, e isto podría estar permitindo que se aumentara a diversidade xunto con a heteroxeneidade microespacial, que precisamente ese tipo de estructura que acabamos de ver das árbores complexas pois poden dar. Aquí temos a heteroxeneidade microespacial dun bosque, neste caso de África, e un primate, un mono do xénero Colobus, e nos mostra pois a abundancia de estruturas tridimensionais que se sabe por moitos estudios que favorecen o mantemento de comunidades máis diversas. Outra hipótese que se ten proposto ten que ver coa interacción de competencia entre as especies. Se pensamos que cando dúas especies ou máis compiten teñen que repartir entre sí os recursos disponibles, podemos supoñer que cando o número de recursos disponibles ou a variación no eixo deses recursos é ampla, debemos poder meter aí máis especies que cando a distribución ou o número de recursos disponibles é menor, onde, por así decirlo, caben menos especies. Así que a competencia podería ser un dos factores que está detrás do aumento da diversidade nas zonas tropicais. Se comparamos a estrutura das comunidades de aves en bosques, collendo un bosque templado o máis diverso coñecido para Norteamérica, o que máis especies de aves ten, frente a un bosque tropical normal, pois nos atopamos aquí o número de especies de aves que empregan distintos tipos de alimentación, os gremios en cuanto á forma de alimentarse. As aves insectívoras de follas, aquí podemos ver que hai moitas, tanto no bosque tropical como no bosque templado, pero, por exemplo, as que son frusívoras arborícolas, só hai unha especie no bosque templado e hai nada máis nem nada menos que 18 no bosque tropical. No caso das que son frusívoras e insectívoras al acecho, é dicir, que están esperando aos insectos cerca dos froitos, eso non existe no bosque templado e, sen embargo, hai nada menos que 13 especies no bosque tropical e así sucesivamente. Podemos ver que hai varios casos de modos de alimentación, frusívoras, insectívoras, nectarívoras, por exemplo, ou comedoras arborícolas de sementes, ou insectívoras de plantas trepadoras, ou insectívoras das follas mortas. Todas esas son formas de alimentación que existen no bosque tropical e que non existen no bosque temperado. As líneas ou as barras amarelas, como vedes nesta imaxe, son moito máis pequenas sempre que as barras verdes, o que nos implica que a competencia é moito máis intensa nas zonas tropicais, probablemente tamén porque a distribución dos recursos é máis abundante e, polo tanto, se poden incluir ou empaquetar, por así decirlo, máis especies en cada unha destas modos de alimentación, que sería o que nos dá maior diversidade. Outra das hipótesis ten que ver coa depredación. Neste caso, depredación de sementes, se ten proposto esta hipótese como mecanismo que explicaría a enorme diversidade das plantas produtoras de sementes e froitos, gracias á acción dos organismos dos animais que comen esas sementes e que as distribúen a distintas distancias da planta productora. Se nós representamos eso en un gráfico, se aquí temos a árbore produtora deses froitos, a maioría dos froitos que esta árbore produce van caer xusto debaixo desa planta. E isto é o que nos representa a línea en vermello. Sería o número de sementes caídas por unidade de área. Moitas cerca da planta, moitas menos, canto máis lonxe estemos. Pola contra, a probabilidade de supervivencia e xerminación desas sementes aumenta, e o que representa aquí a línea en azul, canto máis lonxe estemos da planta productora, porque os animais que se alimentan das sementes buscan precisamente esas sementes cerca da planta que as produce, que é onde máis hai. Así que temos unha distancia intermedia entre estas dúas líneas, que sería a zona de reproducción con éxito para a planta.
É dicir, esta hipótese o que plantexa é que os animais depredadores de sementes impiden a regeneración das árbores cerca da propia árbore produtora das sementes, sin embargo, permiten esa regeneración a unha certa distancia. E se este mecanismo se repite na maioría das árbores da zona tropical, pois estaríamos ante un caso claro de que cada unha das especies non podería dominar cerca da árbore produtora e, polo tanto, un incremento do número de especies de árbores. A hipótese plantexa que precisamente o incremento do número de especies de plantas, de árbores e outras plantas, é o que fai despois un efecto de cascada sobre o resto dos niveis tróficos do sistema, incrementando tamén o número de herbívoros, o número de carnívoros de tipo primario, o número de carnívoros de tipo secundario, etc. Finalmente, tamén é evidente que a abundancia de especies nas zonas tropicais pode ter moito que ver precisamente co clima, pero co clima en cuanto a productividade que ese clima permite. Se nos representamos o número de plantas leñosas en cuadrados de 20.000 km cuadrados en Sudáfrica frente á precipitación anual, atopamos esta relación tan clara, ¿no?, de aumento do número de especies a medida que a precipitación aumenta. Aquí tedes outro exemplo parecido, neste caso para riqueza de especies de un grupo de coleópteros do xénero Epicauta, en cuadrículas de 2,5 grados de latitude e longitude, e podemos ver como a evapotranspiración potencial incrementando, que incrementa, polo tanto, a productividade primaria das plantas, tamén dá un número maior do número de especies. Neste caso, ademais, está como raíz cuadrada. Como vemos, aumenta o número de especies en función da evapotranspiración potencial. É dicir, o clima, evidentemente, como é notorio e obvio, afecta moito a productividade dos ecosistemas e, en consecuencia, aumenta a diversidade nas zonas que son máis favorables para a vida. Bueno, deixamos entón aquí esta discusión acerca do gradiente latitudinal de biodiversidade e das posibles causas que están detrás. Na seguinte diapositiva plantéxevos un quiz para que poidades pensar sobre el e está sacado da figura 5.3 do libro de Kimmins da segunda edición de Forest Ecology e representa unha secuencia de evolución da vegetación dunha zona dende as primeiras etapas despois de, por exemplo, que fora completamente destruído o sistema, empezan a colonizarse e a desenvolverse as distintas especies de árbores e arbustos, hasta que se alcanza a etapa do bosque climático, o bosque vello, antiguo, con plantas mortas, con unha diversidade de plantas, pero neste caso dominado por coníferas. E a pregunta que fai aquí Kimmins é, en esta foresta hipotética, un tempo de evolución, de sucesión, é seguido por un tempo igual de bosque clímax. Que parte da figura, desde A hasta E ou dende E hasta F, terá a maior diversidade? Deixevos aquí esta cuestión para que pensedes sobre ela, porque é unha cuestión ben interesante. Non ten unha resposta clara e única, xa o anticipo, pero pensades sobre isto. Ben, na segunda parte do tema, despois de falar do concepto de biodiversidade, das formas de medilo, das pautas latitudinais, pois imos falar dos principais actividades forestais e como esas actividades afectan a diversidade deste sistema. Os problemas derivados de conservación que están relacionados con estes tipos de mecanismos ou estes tipos de actividades que son os que dan lugar á extinción de especies. Isto será a segunda parte do tema e o veremos, polo tanto, na seguinte presentación.